Hoxe en Ata Cociña aprendemos que a sidra serve para algo máis que para botar a metade por fora na confusa acción do escanciado. Cociñaremos con ela. De sempre dixeron os vellos que un vaso de viño día non fai mal. Agora os non tan vellos din que ademais é bo. Retrocedemos 5 séculos para comprobar que seguimos comportándonos como uns túzaros na mesa e elaboramos un cóctel para aqueles que aínda senten bolboretas no estómago. Comezamos, pasade Ata Cociña. Ola amigos, estamos a punto de descomezar o noso prato de hoxe. Fixadevos que ameixas máis estupendas temos para a elaboración que vamos a preparar. Queredes saber cal é o desafío de hoxe? Vinde canda min que imos a ler o correo. Que nos escribe hoxe? Estela, dende CE. Contanos que tens uns amigos asturianos que hai pouco lle visitaron e lle trouxeron cantidades inxentes de sidra. Ela dinos que pode darlle saída a algunha botella, pero que non vai ser quen de rematalas todas e ten medo de que se lle estraguen. Contanos que pensou que igual tamén as podía empregar para cociñar, como viño branco, por exemplo, pero non sabe se serve para calquera cousa, xa que non sabe tampouco se lle pode dar moito sabor ou que tipo de elaboracións. Pídenos que axudemos cunha receita que acepte de bo grao a sidra, porque realmente no recetario pois tanto nacional como sobre todo polo Cantábrico, que é onde está máis extendido este tipo de sidra natural que vamos a utilizar hoxe, sí que é certo que se utiliza moito para pratos, sobre todo de pescado, como vamos a preparar hoxe. Hoxe vamos a preparar unha dourada a sidra con ameixas babosas. Entonces, vamos a empezar. Por un lado vai ser un prato que vai misturar pois un par de métodos de cocción. Por un lado vai estar o forno, a prancha, a cocción, xa veredes que é un prato bastante completiño. Entón, o recipiente que eu vou introducir ao forno vai a ser esta especie de paelleira. Aquí é onde vamos a facer a salsiña e ao final vamos a rematar o peixe. Entón, sen máis dilación, o que vamos a facer é engadir unha gotiña de aceite no fondo e aquí pois vamos a preparar unha salsiña con determinadas verduras e sobre todo a mazá, que tamén vai estar moi presente, mazá reineta, importante. Primeiro vamos a facer a salsa e ao final engadiremos o peixe. Se botamos o peixe desde o principio, xa sabedes que os tempos de cocción dos peixes son moi breves e entonces o que pasaría é que o máis seguro é que se nos pasase. Entón, temos por aquí unhas escalonias. O primeiro que vamos a facer é cuartealas, simplemente cortalas en cuartos. Esta salsa vámola pasar ao final, entonces tampouco vos matedes nun corte demasiado fino. Tamén é certo que, como vai botar pois un tempo relativo no forno, se o cortamos moi fino, pois tamén corremos o risco de que se nos toste e empecen a aparecer pois esos sabores amargos, non? Ben, entón, estas escalonias quedan aí perfectamente e o que vamos a facer é pelar esta mazá reineta. O que podedes facer é cortala en cuartos ou en cestos, como neste caso. Vou a coller un platiño para ir botando pois todo o que son as pebices, as peles, etcétera, e recoméndovos que para meter no forno utilicedes pois cuarteiróns así grandes como estes, polo mesmo motivo do que vos comentaba da escalonia, tal cual como saen. Isto é importante que o fagades ao momento e que falla directamente o forno. Xa sabedes que a reineta tamén é unha desas froitas que se oxida con moitísima facilidade, vale? Entón é importante que o pelado sexa o momento. Entón, temos a mazá xa lista, coas escalonias, e aquí podedes utilizar outro tipo de hortalizas. A mí gústame utilizar hortalizas que non den demasiada cor para despois, cando pasemos a salsiña, pois se pareza ao máximo posible o color da mazá. Podedes utilizar tamén allo porro, ceboleta, vale, algunha hortaliza, pero sobre todo que non lle dé demasiado sabor, perdón, demasiado color. Entón, engadimos ahora a sidra natural, sede xenerosos, vale? Unha gotiña máis de aceite e unha areña de sal. E isto iría así perfectamente ao forno. Despois, cando xa este a media cocción, o que faremos é poñer os filetes de dourada previamente marcados por o lado da pel e rematalos ao forno. Con isto vamos a forno 180 grados, 20-25 minutos. Perfecto. Máis cousiñas, o tema das ameixas. Bueno, sabedes que en Galicia pois temos bastantes variedades de ameixas. 4 son as básicas, que serían a fina e a babosa, que son as de máis calidade, e despois a xapónica e a loura. Neste caso, nós temos a ameixa babosa. Realmente a fina ten unha característica que a fai pois un pouquiño millor que a babosa, que para nada é en textura nin en sabor, posto que as dúas son excelentes. O que sí que é certo é que a ameixa fina
aguanta un pouquiño máis de tempo fora da auga, por eso precisamente pois para exportala ou digamos que ten unha vida útil un pouquiño máis longa, pero que saibades que en cuanto a sabor, textura son as dúas as millores. Paramos un segundiño e intentamos desbancar un deses mitos como facemos a cotío. Que hai de certo en? Mira, ahora puxose de moda beber un vaso de viño. E mira, eu vou facer unha pregunta. Beber un vaso de viño ao día é bo? Isto é completamente certo. Beber unha pequena cantidade de alcohol ao día axuda a prevenir problemas cardiovasculares. E por que eleximos o viño en particular entre os alcoholes e en particular tamén o viño tinto? Porque aparte destes beneficios dos que estamos a falar, contén polifenoles, que son unhos pigmentos que teñen un alto poder antioxidante. Precisamente por isto está moi indicada para enfermidades neurodegenerativas, xa que o que fai precisamente é deter esa oxidación celular, por ese poder antioxidante do que vos estaba a falar. Aparte, este pigmento tamén fai que suba o colesterol bo, diminuindo o risco de infarto, como falábamos antes. Entón, resumindo, un vasiño de viño o día, falo un vasiño, non un copo cheo hasta arriba, fai que nos nutramos, digamos, dos beneficios dos polifenoles e non teñamos os prexuicios dunha ingesta demasiado elevada. Teño aquí dúas tixolas, unha para marcar o peixe e outra para facer a mazá pranchada da que falábamos antes. Entón xa sabedes, o peixe sempre salgalo antes, todo o contrario da carne, e, como xa vos teño dito, a graxa no xénero, non na tixola. Eu o que vou facer é simplemente marcalo polo lado da pel, para que despois no empratado pois teña pois unha cor moitísimo máis agradable. Non lle vou dar nada de lume polo lado da carne, porque isto xa se vai rematar no forno. Aparte, fixadevos que son unhos lombos ben finiños e tampouco queremos que se pasen demasiado. Xa sabedes que, sobre todo no peixe, hai que ter ben de conta no punto, de acordo? Entón, mentre esquenta un poquinho a tixola, o que vou a facer é esas láminas de mazá. Neste caso, non a vou a pelar, de acordo? Vamos a sacar simplemente pois estes cuartos diste xeito que os vamos a utilizar po empratado final. Poderíamos utilizar incluso pois un pouquiño de manteiga, un pouquiño de azúcar, pero bueno, tampouco é necesario porque eu penso que o prato xa vai estar suficientemente saboroso como para engadirlle ese toque doce, porque a sidra ao reducir dentro do forno tamén marca moitísimo eses tons doces, de acordo? Isto penso que xa o temos listo, vamos a subirlle un pouquiño máis e vamos a comprobar coa dourada. Veña, vamos a utilizar primeiro estes lomiños máis finos e unha gota de aceite nesta tixola para amasar. Perfecto, fixadevos que normalmente o peixe canto máis fresco estea, vou non cambiar de lume. O peixe canto máis fresco estea sempre lle adoita pasar isto. Vedes que a pel dobla, como que requicha un pouquiño. Entón o que facemos é axudarnos un chisquiño e simplemente os primeiros segundos da cocción apretalo un pouco para que quede a pel completamente lisa, de acordo? Unha vez que xa este estirado xa podemos deixar por este lado sin ningún problema. Vale, deixámoslo aí un segundiño e vamos con esta tixola co tema da mazá. Xa vos digo, eu pois adoito pasar bastante da manteiga, inda que sí que podemos conseguir pois un ton dorado un pouquiño máis agradecido. Eu penso que cociñar con aceite de oliva é o que debemos facer. Recordade o que temos no forno, temos esa bandexiña na que poxemos as escalonias, un pouco de aceite, sidra, a mazá, que deixamos pasar moito máis que o peixe, lóxicamente, para que non se nos pase de punto. Vou por un platiño para colocar o peixe. O único que queremos é que colla un pouco de cor e que pille ese toque crocante a pel, de acordo? Vamos a deixar un chesquiño máis e vou facer algo de sitio xa para poñer outra peciña. Este lombiño, por exemplo, ben engrasadiño para dentro. E a esta vamos dar un pouquiño máis de lume, coller outro cacharriño de madeira para ver como vamos tendo o punto. Un pouco máis de cor, queremos. Dadevos conta tamén que estamos falando de xéneros que se oxidan con moitísima facilidade, co cal ten que estar ben douradiño para que non perda esa cor. Vale, este témolo listo, xa vedes, completamente lisiña e con ese ton dourado, completamente listo. E esta témola de igual xeito, de acordo? Aproveitamos para botar a última parte.
xa sabedes, se requicha, apretamos un ratiño, xa vistedes estas, con estar 10-15 segundos apretando, xa queda a pel completamente lisa, despois vai nos quedar un empratado moitísimo máis agradable. Entonces, aquí vedes que quede ben churruscadiño, ben tostada, para que despois non sufra ningún tipo de oxidación, de acordo? Aí a temos. Ahora sí que xa lle podemos baixar prácticamente o mínimo, que coa temperatura que ten é máis que suficiente. Vamos a darlle un pouquiño máis de caña. O peixe, bueno, dicirvos que a dourada é un peixe de baixura, normalmente pois adoitase, inda que hai pezas máis grandes que se fan enteiras, ou sal, etc, etc, estas pezas son moi agradecidas para facer de ración. Un lomo, 2 lomos por ración, é un peixe blanco, co cal ten un baixo contido en graxa, e bueno, sabedes que hai moitísima, é un dos peixes que máis se traballa, o peixe de piscifactoría, o de cultivo, non? Inda que se temos a sorte de conseguir o salvaxe, pois sabemos que a textura e o sabor é completamente diferente. Ben, xa temos estas pezas tamén douradiñas, a douradiña, valga a redundancia. Veña, temos a lista, isto xa se vai por o fregadeiro, e a mazá, penso que tamén a podemos quitar. Vou por un pratiño limpo, como pode ser este, e apartámola. Aparte este toque, despois coa salsiña da sidra que queda aí entre ese toque doce e amargo, a mazá así confitadiña quedalle, a verdade, maravilla. Vale, témolo listo, tanto a mazá como outro. O que vamos a facer é escurrir agora as ameixas, tampouco queremos que estén demasiado tempo na auga porque se lavan demasiado, se lle quita moitísimo o sabor a mar. Entonces, como xa temos prácticamente todo listo, simplemente resta meter o peixe ao forno, 2 detalliños no aceite que nos queda, facemos unha pequena parada e preparamos un dos nosos xa clásicos tragos sin alcohol, mesturado non axitado. O cóctel de hoxe chamase Frenesí. Imos a comezar con unha dúcia de frambuesas, 3 decilitros de zume de melocotón, 1 decilitro de zume de maracuyá, ou froita da paixón, moito máis suxerente, e unhas folliñas de menta. Neste caso, como son follas bastante grandeiras, voulle engadir 3. E, como sempre, a turbinar. Fixadevos que simplemente unha dúcia de frambuesas a cor que lle dá, e aparte a menta, como vos digo sempre que lle engadimos unha erva fresca os tragos, danlle unha frescura e unha estética moi diferente, de acordo? Que traballe ben, xa sabedes, se queda demasiado denso engadimos un pouco de líquido, inda que non é necesario porque de sólido simplemente leva as frambuesas. De feito, a cor é frenesí ou non? Listo. Vamos a servila no noso vaso. Perfecto. Vamos a poñerlle, como recordo da menta que leva, unha folliña na parte superior e a súa cana. Aí tedes o trago de hoxe. Frenesí. Vedes que xa temos aquí reducidiño toda esta sidra, fixadevos hasta a textura que colle. E se vos dades conta, vou enseñar cun garfo para que vexades, a mazá está completamente cociñada, ben blandiña, vale? Neste momento xa poderíamos pasar a salsa, pero o que vou facer é engadir as ameixas e maila dourada, rematalo, e cando este o peixe ao punto, e cando apartaremos toda esta bresa, que realmente como lle chamaríamos, e a trituramos, de acordo? Entón, o que facemos é colocar o peixe, pois coa pela hacia arriba, que para eso precisamente a marcamos antes. Eu coido que con poñer estes 3 cachiños vai a ser máis que suficiente. De feito, non creo nin que utilice todo para o empratado final. E as ameixas tamén as vamos a colocar neste momento. Non queremos nin pasar o peixe nin pasar as ameixas. Entón, xa sabedes que pode estar isto no forno 6, 7, 8 minutos a 180 grados máximo. No momento que desaparezan as cores a cru, que teña o peixe e a ameixa este aberta, suficiente, vale? Non nos vamos a pasar de punto nada máis. O sea que, sen máis, volvemos ao forno.
Vale, eso está listo. Entonces agora, como vos prometín anteriormente, vamos a preparar o aceite que vai a rematar o prato. Vale? Ben, vou coller un cacharriño para irlo botando. Aceite en cru, lóxicamente utilizaremos virxe extra. E que vai levar este aceite? Pois por un lado vamos a engadir unhas olivas, oliva negra, que simplemente o que vamos a facer é pois quitarlle parte da súa carne e vamos a cortar moi finiña para despois rematar o noso prato. Vale, eu coido que con estas 3 olivas chéganos perfectísimamente. Entón cortámoslas moi finiñas, primeiro nun sentido e despois no outro. Vale, cuidado cos dediños. Estos aceites, sobre todo, pois cando utilizamos oliva negra nos aceites, sí que é bastante importante cortala a coitelo para que non perda demasiada cor. Se a turbinamos, se a trituramos nun robot de cociña, o que vamos a conseguir é unha masa marronácea, inda que sí que é certo que a carne da oliva negra é máis tirando a marrón, se a nos a cortamos a coitelo, pois permanecen moito máis esas cores negras que se o fixéramos do outro xeito, non? Temos por aquí uns tomates cherry de pola. Entón, con isto simplemente o que vamos a facer é cortalos en cuartos, de acordo? Deste xeito. Bueno, se son moi grandeiros, pois podedelos cortar en sextos e facer desta maneira, pois, estos cuarteiróns, de acordo? Este, por exemplo, que é máis pequeniño, o que fago é cortalo simplemente en 4 e os máis grandes, pois, cortos en 6. Con esta cantidade é máis que suficiente. Poñémolo tamén para aí adentro. Estos rexeitámolos e vamos a coller un pouquiño de perexil. Vale, unhas folliñas o máis tenras posible. A boliña clásica, coiteliño de cerámica e veña, a darlle uns cortiños. Imos engadirlle tamén o punto de sal, lóxicamente, para dentro. Sabedes que aparte estes aceites pois rematan o prato sobre todo polo tema da cor, pero como vos digo eu sempre, o aroma e o frescor que producen, pois a verdade é que é moi interesante para rematar os pratos. Virxen extra. E vamos a botar tamén unha gotiña de sidra para recordalo. Vale, ahora que utilizamos a sidra, recordo eu un par de asturianos que están así sentados no monte. Había tempo que non se vían e un pregunta ao outro: e agora a que te dedicas? E dixe, pois teño unha granxa de palomas con 100.000 palomas. E dixe o outro, mensajeras? E dice, non te exagero nada. Veña, témolo listo, deixámolo por aquí. Imos ao dicionario das boas maneiras. Xa sabedes que os temas de protocolo todos os días tratamos parte deste tema. Dicionario de boas maneiras e volvemos ao prato. Imos ver hoxe algunhas das normas interesantes de protocolo que xa no Renacemento Leonardo da Vinci relatou e que sabemos que a día de hoxe ainda non se seguen a cumplir con normalidade, polo menos na súa totalidade. Por exemplo, unha delas, dinos, ningún convidado debe sentar sobre a mesa, nin debaixo, nin de costas a ela, nin sobre o colo de calquera convidado. Bueno, isto salvo en comidas íntimas nas que haya un consentimento expreso. Isto, lóxicamente, non o di Leonardo. A proba de que, por exemplo, isto non se segue a cumplir na súa totalidade son as bodas. Todos temos visto, pois, algún familiar que lle sube os colores os seus convidados porque se sube ás cadeiras, ás mesas, etc, etc. Máis consiñas que nos dicía Leonardo. Non se debe poñer a cabeza sobre o prato para comer. Se ben é certo que é pouca xente a que apoia a cabeza no prato, limitándose a maioría dos casos no que isto sucede a xente inconsciente ou morta, si son moitos os que seguen levando a cabeza ao prato para comer e non ao revés. Xa sabedes que o criterio é levar o garfo á boca, non acercarnos nós hacia a mesa. Dinos tamén unha cousa curiosa, non se deben deixar soltas aves, nin serpes, nin escarabellos na mesa. Ben, hoxe en día son outro tipo de mascotas os que molestan na mesa, non estou falando dos cativos, aínda que tamén se poderían incluir. E, por último, dinos, non se debe conspirar na mesa.
O matiz é que só se conspira co señor. Bueno, resta dicir a situación actual nestos termos, porque cantas conspiracións xurden a partir da mesa. Bueno, xa vedes que esta é a salsiña resultante do triturado da mazá, máis a escalonia, máis a sidra que tiñamos na nosa bandexiña do forno, rectificada simplemente cunha areña de sal, vale? Entón, dispoñemos un cordonciño no prato, acordadevos de que tiñamos esta mazá caramelada, simplemente cos seus propios azúcares, recordai que non lle engadimos ningún tipo de azúcar por riba, simplemente colleu esa cor, pois, pola súa propia caramelización, de acordo? Entón, facemos así a modo de guarnición e vamos a colocar pois os dous lombiños máis anchos da nosa dourada. De acordo? Témolo aí, perfectamente listo. Por suposto, sal en escama en riba do peixe. Sabedes que isto é xa tradición. E o noso aceitiño, que xa veredes ese toque de cor e de frescor que lle vai dar ao final. Tentai, pois como fago eu, hasta certo punto escorrer un pouquiño o que é o aceite para que non vos engraxe demasiado o prato e tampouco vos matedes o colocalo, vale? Un pouquiño onde caia é como vai a resultar máis bonito. Completamente listo, simplemente nos falta engadir as ameixas. Ben, quero que vos fixedes no punto, o que vos decía de non pasar a ameixa, ten que estar prácticamente crúa, que é cando realmente está saborosa e xugosa, de acordo? Simplemente que abran e listo. Entonces, colocades, pois, 3 ou 4 almexiñas por aquí e temos o prato prácticamente rematado. Unha erviña fresca, como pode ser unha rama de ceboliño e prato listo. E quitedes esta dourada sidra con aceite de tomate cherry e oliva negra. Estela, que nos escribiches desde C, pois aí quites un claro exemplo de como introducir a sidra nun prato salgado, pois nun segundo prato como este peixe. Podes utilizar outro tipo de peixes, realmente a receita clásica sería pois a cherna a sidra, pero xa ves que con calquera pescado branco temos un resultado perfecto. Moitas grazas por enviar o teu desafío e vos na casa xa sabedes, precisamente desafíos é o que necesitamos para seguir cociñando e que cando me deixades aparecer, pasai ata a cociña.